O Negreira aproximase a salvación logo dunha nova vitoria e van 5 consecutivas. Desta volta impuxose o Céltiga no García Calvo. Os da Illa apenas crearon perigo. Tentaron o balón parado na primeira metade, pero Albor estaba atento para deter as acometidas rivais. O partido animaríase no segundo tempo. Aos 7 minutos o Céltiga ia quedar con menos por expulsión de Cardeñosa. O central viu o segundo cartón amarelo logo dunha entrada sobre Colón. A raíz da expulsión, os locais fixéronse donos do partido e tan só 3 minutos despois chegaba o primeiro tanto. Capelo recolle un balón dentro da área e bate a Toño. Era 1-0. Os de Illa non ían reaccionar ata ben entrada a segunda metade e incluso poideron empatar. Foi logo dunha xogada na que os de Antonio Gómez reclamaron un gol fantasma logo dun tiro lonxano de Fernando, pero tanto non subiu ao marcador. Non se rendería o Céltiga, que seguiu na procura da igualada, pero os seus remates non chegaron a inquietar a Albor. O Negreira non se conformaba e incluso puido acadar o segundo na última xogada do encontro, pero o balón de Héctor marcha. Ao final, 1-0, o Negreira achega esa salvación, mentres o Céltiga segue a fundir.